Bueno, eu marchei con 20 anos, pero marchei casada. Entonces, como que o meu marido xa estaba lá, tiña que levar mínimo de un ano a dous. El levaba xusto ano e medio. Entonces, pues, eu non necesitei moitos papeles, o sea, foi un mínimo de papeles, porque el estaba con papel, que de hecho, antes non entra, porque eu fui un emigrante a Suiza e ali non entraba sin papeles. Sí, había algúns que entraban sin papeles, pero andaban como hoxe os temos en España moitos escondidos. Eu non, ese non foi o meu caso. Teño que dicir que pasei as miñas, pero bueno, fui privilegiada porque fui acompañada do marido, tuve un traballo sempre. E oye, sí, claro, o problema de lenguaje, todo eso, pues sí, porque é moi triste que non sepas pedir o pan nin a auga. Pero bueno, dentro do que incluso estou vendo aquí en España ahora, teño que dicir que fui unha emigrante privilegiada, mediante carta. Ou despois xa empezaron a poñer nos pueblos pois un teléfono fijo, o cual tú tiñas que chamar a ese teléfono, poñer unha hora, e despois tú te ibas a un teléfono público, e desde ali pois, falabas, pero claro, era moi costoso. Podían facer alguna vez, pero non as veces que querías, tiña que ser a través de carta.